A costeira do Bocarte xa está en marcha no Cantábrico. A campaña abriu fai uns días con cupos diarios para a frota, pero tamén con polémica polo sistema de reparto e pola xestión das cotas entre barcos. Na zona que vai de Fisterra a Vidasoa, os barcos de máis de 120 toneladas de rexistro bruto poden descargar ata 10.000 kilos diarios de anchoa, mentres que os de menos tamaño teñen fixado un límite inferior. Segundo explican algúns profesionais do sector, o sistema actual obriga a facer máis saídas ao mar das necesarias. Aquí hai, por exemplo, na zona novena, hai 6.000 kilos que se poden traer en 2 veces. Aquí o normal é que se pudera traer xa dunha vez, para que vas a andar gastando gasoil e máis da forma que están as cousas. Traíase dunha vez e o barco xa non iba máis ás anchoas. Outra das críticas céntrase no funcionamento da chamada bolsa común, da que poden pescar as embarcacións que non teñen cotas individuais. O que non pode ser é que hai barcos que están botando 10.000 kilos de peixe. Como se vai botar 10.000 kilos de peixe da bolsa común? Da bolsa común, estáse gastando xa da bolsa común 10.000 kilos. Cando os de Opacán, todos os Asturias, da lá de arriba do Cantábrico, e Vascos, están botando 8 e máis 6.400. O sea que están preservando o recurso, non? Mais. E aquí o que estamos é 4 barcos fastidiando a bolsa de todos. Na actualidade, as organizacións de produtores xestionan alrededor do 90% da cota, mentres que o 10% restante queda para as embarcacións que operan a través das confrarías, un reparto que tamén xera debate dentro da propia frota. Nós, os que estamos nas confrarías, non temos nada que sea noso. Isto é unha cousa boa, é unha bolsa común donde un rapaz, un chaval xoven, un emprendedor pode comprar un barquinho pequeno e dai pode ir a un barco grande porque as anchoas que hai pode pescar delas. Cando das outras non se pode pescar, que son deles, nada máis que para eles. O sea que queren que a xuventude que haban novos emprendedores. Eles o que queren é que non lle dean nada aos demais para que despois, ainda cando se acaben, se jubilen, lle compren os barcos e as cuotas. Tamén cuestionan o sistema baseado nos históricos de capturas, que condiciona o reparto actual. Posiblemente non se debía de repartir, e debía de desfacerse todo o reparto que hai. Iso é o que había que facer para facer as cousas ben outra vez. Poñer os barcos pequenos hasta 20 GTs, unhas toneladas, e de 20 GTs a 50, outras. E dai para arriba, o mismo, xa o que lle toque a cada barco. Eso sería o máis xusto, nada de históricos. Por iso, parte do sector reclama reformular o modelo e repartir as cotas segundo o tamaño das embarcacións. Ahora mismo aquí se están facendo históricos. Fixaron os históricos o ano pasado que chegaron a unha bolsa, na bolsa que tiñamos, nos poucas que tiñamos, deixaron vía libre, hubo barco de 20 a 30.000 kilos, unha barbaridade, non importaba que foran grandes nin pequenas, nin que viñeran mezcladas con medio anillo, botaban todo por anchoa, botaron todo por anchoa, e resulta que apuntaron todo. E agora cando veño o reparto destas poucas toneladas que podan vir aquí para a nosa zona, a novena, pois querenas levar. Mentres continúa o debate, a frota xa traballa no Cantábrico nunha das campañas máis importantes do ano para moitos portos pesqueiros galegos.